co barro, loitando contra o mar. Ou as gabelas de Ares que nunca naufragarán. Na torada enchantada dun frío que nin Dios. Unha resistencia en Monte Alto e unha nova ocupación. Vencer en Carballiño, como sempre sen nunca. Ir vendo crecer a Iñaki a golpes de rock and roll. A mocidade activa do noso Valmiñor. Perra para facción. Historias dunha terra de cucas e de mar, que xuntos coñecemos nas voltas que a música nos dá. Camiñar e facer camiño, escoitar, aprender e compartir. Facendo camiño andar na volta que a música nos dá na cabeza. Amizade, xente ceibe, como o vento ou as ondas do mar. Un vento rebelde que ven de lonxe agora. Nos nomeámonos furacán. E agora que sone a música da colectividade, coas súas historias de cuncas, terra, dignidade e mar. Salvaterra do Miño, Río Torto, Pardiñas, Cangas, Poulo Manselle, Monte Alto, Monteferro, o Cubre. A nosa música é do povo e é para o povo. Historias dunha terra de cucas e de mar, que xuntos coñecemos nas voltas que a música nos dá. Camiñar e facer camiño, escoitar, aprender e compartir. Historias dunha terra de cucas e de mar, que xuntos coñecemos nas voltas que a música nos dá. Camiñar e facer camiño, escoitar, aprender e compartir. Benvidas, benvidos a todo o mundo unha semana máis ao Bar da Cantina. Corremos kilómetros, superamos obstáculos, tan só por ti. Arenteiro. Por moi boas tardes, moi boas noites, xa depende se cambiache a hora ou non. Ben, aquí estamos unha semana máis, cumplindo, como sempre, o Bar da Cantina. Hoxe non está Milito, pero presentamos a alineación. Fitierre, boas noites. Boas noites, aquí andamos a ver se damos altura, non, ao callo sen a participación do Gran Milito. Sí, home. Eu poño o objetivo de ser o programa máis visto de toda a temporada. Declaración de intencións. Boas noites, señor Carreiro, como estamos? Hola, que hai? Aquí Pois despois che de un poñendo tempo de en doc. stand-by. Non, Pois pomo che que queiras, poñendo de a mí pomo que queiras. Xa me conocen en todos lados. Nada, que estamos suplindo ao Milito. Conta a mañá foi ver o Arenteiro, pero a tarde
disfrutou co equipo dele, co equipo que sigue de verdade o Arenteiro, vai pasar o rato ali a espectacular. Onte foi celebración longa, que hoxe non pode estar aquí o Milito. Sí, claro, home, os anos van caendo, Que tal, Gonco? Como estamos? Boas tardes. ¿Qué pasa, chavales? Pues nada, aquí deprimido con el Arenteiro, deprimido con el cambio de hora, deprimido con el clima que se viene a partir de mañana. Hoy abrazaremos el todo mal, como hacía mucho tiempo que no abrazábamos, así que nada, chavales, abrazarme hasta que volvamos a jugar al fútbol. Pues, no va a recibir un abrazo más. Cuidado, que nos está controlando o Milito, que escribiu no chat. Sí, xa algo vin. Oye, tedes algún titular para o empate de onte do derbi galego en Espiñedo? Algún que se atreva por aí? Peña Carreiro, xa que estás menos, dalle. Eu tiña o meu xa escollido, pero como era? Locales, pero non moito, penso que puxen, non sei, isto non apuntei, eu como non apunto as cousas é que olvídosme, locales, pero non moito, non? Sí. A min pareceme que non parece desacertado todo, vamos, non. Eu sentíme foráneo na miña casa, unha sensación que non me gustou nada, pero despois vamos a entrar a valorar xa o tema iso. Bueno, pois... Vale, pois eu vou cambiar o que tiña pensado e voulle poñer un poder e non querer. Porque, bueno, xa iremos analizando despois o que foi o partido, pero polas sensacións que deu o equipo na segunda parte de que se podía, pero parecía que non se quería. Sobre todo xa dende o banquillo, non? Gonco, tes titular por aí? Sí. Yo, mi titular va para todos aquellos que se aventuraron. Las notas a final de curso. Eu vou titular como Derbi de Guerreros. ¿Cómo te explico los juegos de palabras? O sea, y no sé si las estás hilando muy bien o estás tirando de chat GPT que estás talando y, o sea, tú solo utilizando los juegos de palabras para los titulares del bar, no sé, 25 secuoyas secaste para hacer esto. É no que pasa o día, devanando. Onte non dormín casi nada por pensando no titular, nas 5 palabras máxicas. Bueno, pois nada, pois se non tedes nada máis a contar nesta presentación, nesta introducción, vamos con ese análisis do que foi o derbi galego onte en Espiñedo, dese Arenteiro 0, Pontevedra 0. Sí, según vamos dando as notas. Pois collinte aí desprevenido, que se me escapou... É que sodes hostias, hai que avisar, macho, hai que poñer un conta atrás ou algo. A veces facemos a cousa un pouco seria, que isto parece unha charanga, tío. Eu penso que veño a tratar con xente seria, joder. Isto como a directiva do Arenteiro. Bueno, pronto piaches. Non queremos que nos muten o programa antes de... Sí. Nada, o programa non se pode mutar, tranquilo. Pois nada, o primeiro saludar a todo o mundo que xa vexo actividade polo chat. Iremos poñendo un pouco as impresións que ten a parroquia do empate de onte. Nada, xa que non está Melito, saltamos esa sección do resumen e quixera ver as vosas impresións do empate en Espiñedo. Quen empeza? Bueno, empezo eu. A min deu unha impresión de que foi un partido tipo unionistas, que podía levar o partido menos malo dos dous, non? Neste caso, pois, polo resultado debemos ser igual de malos. Houve oportunidade... Non, a ver, non se me malinterprete tampouco, o partido non foi malo de todo, tuvo momentos que foi vistoso, ocasións houve un par de largueiros, en fin, algún achegamento con perigo, pero, bueno, tampouco
non tuvo moita chicha, non hai moito que rascar, vamos. A miña impresión que me deu era eso, que iba a ganar o menos malo e oportunidades tiveron os dous. O empate ao final foi un empate justo, baixo o meu punto de vista. Non houve quen fixera méritos máis que o outro para levar os 3 puntos, vamos. Sí, al final es un poco lo que planteas, ¿no? Fue de estos partidos que en prensa de la de verdad, ¿no? Como nosotros, suelen ser esos titulares de empate a nada, ¿no? Muy sorprendido para mal con el Pontevedra, la verdad. Era un equipo que venía con buena dinámica. Yo, pues, no había visto más que algún resumen de esto que te cae así, pues, por el enxogo, por lo que sea, tal. Y me esperaba un equipo, bueno, un poco lo que uno tiene pensado de lo que fueron los Pontevedra estos últimos años, ¿no? Un equipo mandón, un equipo que quiere pelota y tal, para nada. La verdad que un equipo que me dejó muy, muy, muy frío y que lo que me dice el partido es que también van a estar luchando con nosotros por salvar la categoría y que van a necesitar un poquito de suerte. En clave verde, en clave arenteiro, creo que lo comenté la última vez que me pude conectar, o no sé si fue en la radio, en la cadena SER, que me frustra mucho, que es la primera vez en muchos años, de hecho es la primera vez desde que empezamos todo este ascenso meteórico a primera ref, en la que somos un equipo cobarde. Somos un equipo que no quiere hacer de Espiñedo un sitio complicado, ¿no? Haciendo mías aquellas palabras de Paul, ¿no? Espiñedo tiene que ser un campo en el que el lunes no quiera venir nadie. Y yo tengo la sensación de que ahora quiere venir todo Dios, porque la verdad que no somos capaces de hacerle caricias a nadie. No sé qué opinas, Fiti. Bueno, eso de equipo creo que xa se queda moi grande, non? Eu creo que ahora mesmo non somos un equipo, somos 11 xogadores no campo que moitos fan o que poden ou o que ven, creo que non hai nadie ao mando, o equipo segue sen propoñer un xogo, segue sen ter unha idea, o que estamos vendo é que Diego ou a defensa propia xoga un pelotazo que neste partido foi Ochoa, ou noutros casos Semingo, que se maten eles, que busquen a xogada e se hai unha ocasión de gol, ben, o equipo non que non sei como poder decir así unha expresión, sen faltar moito, non, pero vexo que faltanlle moitas costuras, non? Ao non estar Ferreiro todavía moito máis. Entón, creo que hai que seguir traballando xa, creo que xa non nin con traballo, non? Porque creo que arriba vese superado pola categoría, polo plantel, creo que un pouquiño por todo. Dari. Sí, a ver, eu quizás non son tan negativo como algunhas opinións que vexo, pero eu coincido con Gonzalo, non? Creo que sorprendeu-me quizás o Pontevedra para mal, porque era un ambiente propicio para dar un golpe encima da mesa, chega a Espiñedo ca mitad da bancada visitante aí apretando, un Aldeiro moi dolido polos últimos partidos, que ven, bueno, inseguro, incómodo, ven con baixas, non está o seu mellor xogador como é Ferreiro, nin Mingo, creo que tiña as papeletas todas para levarse o derbi. Sin embargo, bueno, primeira parte igualada, quizáis o Pontevedra con un pouco máis de dominio, pero penso que a segunda parte foi do Arenteiro e se alguén mereceu ganar o partido foi o Arenteiro. Eu penso que co paso das xornadas o que se vai acentuando máis é o debe máis grande que ten o Clube Deportivo Arenteiro, que para min é o medio do campo, e según van pasando as xornadas, para min máis se acentúa. Non, necesitamos unha referencia no medio que nos dé a pausa, que controle os tempos, que reciba o balón, que o busque cando o partido está atascado, que baixe a recibir, que dé o pase con criterio. Necesitamos unha referencia no medio que neste caso pues, debería ser Aguza. Eu non vexo a Brais Val ou a Bastida facendo ese rol. Espero que Aguza, según recupere o tono, según recupere sensacións, ten que asumir ese rol. Necesitamos alguén no medio que asuma o peso do partido e que mova o equipo. Necesitamos alguén que tome o mando, alguén na cabina de mando, vamos. Para min falta ese cerebro no centro do campo que é o que fai funcionar a mecánica, alguén que vamos. posibilite Exacto, alguén que posibilite
que no sea todo un gorrazo al delantero y a ver qué pasa después. É que ti ves as retransmisións, escoitas as retransmisións, é unha posesión totalmente estéril a gran parte do partido. Escoitas Lor, Gorka, Diego, Diego, Lor, Gorka, Gorka, Lor, Diego, cando tal, recibe o balón Jordan ou directamente recibe Ferreiro, peleamos o segundo balón, non temos xente no medio do campo para disputar o segundo balón. Necesitamos, baixo o meu punto de vista, xa vos dixo moitas veces, e a xente que nos está vendo se non o viu de fútbol entendo moi pouco, non entendo nada, pero para min falta esa referencia no centro do campo. É o debe máis grande que hoxe ten Clube Deportivo Arenteiro. Penso que apuntalando o centro do campo teríamos moito gañado. Arriba hai xente que defende o puesto, hostia, Ferreiro, Mingo, Ochoa, pártese a alma, non chega ao gol, pero pártese a alma, polo menos entrégase, vacíase. Hai xente que non lle pode reprochar. Falla un gol clarísimo esta semana que pega no largueiro. Vale, en fin, hai que estar aí. Pelea, deixase todo, non? É que non se lle pode reprochar nada. Pero insisto, o debe máis grande do Clube Deportivo Arenteiro é o centro do campo, non nos leva a nada. Yo estoy muy de acuerdo con lo que planteas de Ochoa y lo hago extensible, yo creo que a casi la totalidad de los jugadores del Club Deportivo Arenteiro. Yo creo que este año, si bien hay una falta de talento bestial, al menos en los muñecos que vemos en el campo, evidentemente la confección de plantilla es muy mala y la dirección técnica desde el banquillo también es mala. Están muy lejos del nivel de primera red. Hay jugadores que están lejos de poder ser titulares en un equipo que quiera competir los 38 partidos en esta división. No obstante, yo creo que salvo los 2 o 3 ejemplos que tenemos todos en la cabeza y que, bueno, no sé si es elegante o no es elegante señalar, yo veo al equipo comprometido, yo veo a los jugadores que pelean, que bregan, que lo intentan. En ese sentido, creo que hay muy, muy poquito que reprochar a los chicos. No sé cómo lo veis el resto. Sí, eu penso que pouco podemos reprochar. Sin ir máis lexos, esta semana saliu fai un rato o rollo este de Bétula Cars bueno, que publican todas as semanas do xogador que máis distancia recorre foi Julen John. A Julen John, bueno, viño un par de pases decentes, pases por dentro que habilitaron a un compañeto. Vanselle vendo cousas e entrega que moitas veces é o que se pide, non? Como reza esa frase famosa que hai no vestiario, Espiñedo perdoa que falles, pero non que non te esforces. Esa ten que ser a premisa, ten que ser o primeiro. E penso que pouco se pode reprochar a ningún diles, eu coincido contigo. Non temos unha rémora como Luis Fernández que se arrastra polo campo dando asco, non. Bueno. Poñemos en fin, pero por outras circunstancias, non quero poñer o nombre de ningún, non. Non me parecería elegante, como dices tú, pola nosa parte, non quero señalar a ninguén, non? Pero o sacrificio penso que non nos catima ningún, nin se pode botar en cara. As cousas saen, non saen, ten máis talento, terán menos, pero que se vacían e que se entregan, eu penso que o compromiso que é incuestionable, e eu iso valoro moito, o compromiso ten que ser incuestionable, sexa cal sexa o resultado, hai que vaciarse no campo. Despois se irán as cousas, non se irán, sumaremos de 3, de 1, haberá días que toque virse de vacío, pero hai que deixar o que teñas ao sair ao campo, hai que deixalo no verde, non hai máis. Total. Que vos pareceu? Pasamos a dar as notas ou tendes... Veña, iba a vos preguntar que vos pareceu... Que nos pareceu que, a ver? A nivel individual, o debut na titularidade de Julen John. A xa comentei a miña impresión, vamos. Bueno, necesita minutos, supoño, como o resto, e coller confianza. Un tío que che sale xogar 5 minutos cada 2 semanas, é imposible que teña ritmo, que teña confianza, que vas chegar tarde, vas fallar pases, vas estar descolocado. A confianza cóllese con ritmo e con minutos. Nosotros lo comentábamos el otro día, durante el partido. Julen John, el partido que hace ayer, expone fuerte a Rivas, en mi opinión. Julen John ayer demuestra que no es un jugador para no contar. Evidentemente por dentro no vas a sentar a Ferreiro. Ok, pero estamos jugando en las bandas con Diego Moreno, que no es ese jugador. Está jugando Richarte, que bueno,
que tiene momentos de lucidez, pero es un chico cuyo físico le impide tener continuidad en el juego. Estamos jugando con Dani, o jugábamos, perdón, con Dani en la banda, que no es ese perfil. Estamos haciendo con Ochoa en banda. Estamos haciendo como muchos experimentos con la Coca-Cola y este chico está demostrando que es un jugador válido. Sea para darle 15-20 minutos de refresco a Ferreiro, sea para jugar en banda. Nos decía el otro día Milito, como perra madridista que es, que este chico en el Castilla jugó en banda muchas veces, ¿no? Pues, joder, no sé. A mí lo que me dijo Julen John es que es un jugador válido en el nivel medio de esta plantilla. Moi Entonces, aproveitable. el chico tiene que contar, tiene que contar. Pois eu vou ser todo o contrario, vou ser moi cenizo, eu creo que non fixo nada no partido. O sea, por 3 pases que fixo, non se pode decir que ten cousas que aportar. 3 pases, 13 kilómetros, dos cales 12 son sen sentido, correndo detrás do rival sen sentido. O sea, a mí Sí. parece que o partido de Julen é bastante malo. Joder, O sea, Fiti, que evidentemente ni es Ferreiro, ni es Esquerdo, ni es un escándalo de no, jugador. Lo que yo te digo es, ¿tú de verdad me quieres decir que este chico no tiene que entrar antes al campo que a Dilson? que a Dilson, esa Dani está por encima del, ¿Me quieres decir Bastida que no está por tiene que encima. entrar antes que Alfa de extremo? Bueno, bueno, ¿Me quieres decir? pues No, hombre, no, no, hombre, no. Este chico demostró, y lo dicho, que estaba casi debutando. Es el primer día que tuvo más de unos pocos minutos para demostrar. A mí no me sobra, dado el nivel medio de la plantilla. Claro, si nos ponemos a hacer fútbol ficción y a comparar con otros momentos de Club Deportivo Arenteiro, pues evidentemente pues, hablaríamos de otra cosa, ¿no? Pero creo que hay que hablar sobre el presente y sobre lo que tenemos. Nada, temos que ser Y, conscientes da realidade, non podemos mirar atrás, claro, porque se miramos atrás salimos perdendo sempre, non. claro. Entonces, bueno, yo diría que es un chico que eso, que demuestra que está para contar. A mí me recuerda un poco, y lo comentábamos creo el otro día comiendo, Carreiro, me recuerda un poco al caso de Curro. Curro no vale, Curro no vale, Curro no vale, Curro está acabado, Curro la lesión. Le damos 3 partidos seguidos a Curro en los que juega más de 3 minutos y de repente Curro es un recambio de ciertas garantías que evidentemente no iba a sentar a Tarsi, no iba a sentar a Solar, pero joder, es que no puedes tener 18 tíos titulares de un nivel alto. No, pero bueno, si este chico te da 20 minutos, pues son 20 minutos que te da. Sí, a min Yo pareceme ese es mi... que en según que circunstancias de partido pareceme un rapaz aproveitable. Tal cual, tal cual. Evidentemente, é o que dices tú, non vai sentar a Ferreiro, non vamos a ver, hai que ser conscientes da situación, pero bueno, Eso que es. non desentona para o mal, vamos. Bueno, Así que eso. pois se non tedes nada máis que objetar sobre aí sobre o partido, se queres podemos pasar as notas. Vale, Pois vamos alá. Temos por aquí a empezo eu, creo. chuleta, creo que empeza o señor Carreiro. Diego en Diego portería. García, un 8, un 8. É que non teño nada que destacar malo de Diego. Fixo un paradón que nos salvou do gol e ben, ben, correcto, é que non teño nada que decir nada malo de Diego. Poucas veces teño Yo que la, decir eu nada malo de Diego. la parada me parece espectacular. Perdón Sí, por acotarte. sí. Coincido, porque a vin de cerca, coincido. Sí. Parte a moi pouca distancia, moi pouco tempo para reaccionar. Sí. Sí. Non, os Bueno, reflexos espectaculares, vamos, sí. pasamos logo co seguinte. Jordan, Gonzalo. Jordan me sale un 5. No me sale suspenderlo, pero sí que es cierto que yo creo que a Jordan en mis puntuaciones o cuando pienso en él, me castiga la imagen que tengo de él. Tengo tanta estima a Jordan y me acuerdo tanto de lo importante que era Jordan haciendo aquello que decía antes Carreiro, ¿no? Limpiando las transiciones. Era tan sencillo avanzar hacia medio campo con Jordan. ¿Os acordáis? Cuando todo empezaba y terminaba en Jordan, cada ataque. Claro,
evidentemente uno en sí mismo en el vacío no puede con todo. Y antes, claro, antes los apoyos eran Esquerdo, era Marino, era un Ferreiro, era un Tarsi, y ahora, bueno, estos días está Buah, teniendo dos jugadores que no buscan tanto pelota, ¿no? Pero que esa bueno, asociación eso, en un banda 5 para Jordan, pero Diego necesito más. Amoeiro, Jordan Ferreiro. Claro, Fantasía. Pero bueno, a está ver, claro que no es lo mismo. ao final os xogadores tamén os fan os que están ao lado, non? Eso es, eso es. Fiti, Pasamos co seguinte, Luca Lor. Luca, Pois voulle dar un 7 porque creo que, como di Carreiro con Diego e máis adiante que me toca valorar a mí tamén a Ochoa, creo que foron os tres mellores xogadores do partido. A seriedade que está dando no centro da defensa sublime, creo que é o mellor defensa que temos ahora mesmo, e xa non é que vaya ben por arriba e ben o corte, é a seriedade que dá, a seguridade que lle dá aos compañeiros, e ainda por riba estás animando a sacar ele o balón xogado. Entón, quería máis salta estima a este xogador. É que é un tío espectacular, non se complica absolutamente nada. Nada, nada, nada. Pero é que non falla un pase, vai sempre ao corte, ben por arriba. Que non podo poñerlle un pero. Que contigo que é o mellor defensa que temos, pero de leixos, vamos. Un xogador listo é un xogador bo. Mm. Non se complica No, nunca. no, y no, esa no. pinta, y esa pinta de Guiri desubicado, Pasamos co seguinte. Gorka, toca a min, a verdade é que non sabía que poñerse, porque non, tampouco recordo así ningún error, digamos, excesivamente chamativo. Acordo meu. Sí, me acuerdo yo también. Buf, eu, en salida de balón, 3 pases polo menos. Que lle cortan é un contraataque clarísimo. pois non tiña eu ese recordo. Vou manter, iba dar un 4, vou manter o 4, iba dar o 4 porque realmente sí que se notaba que, bueno, que estaba un pasiño por debaixo co resto da defensa, non? Pero claro, está xogando con Jordan, Luca Lor, que para mí está sendo o mellor deste arranque de tempada, e, bueno, manteño 4 para Gorka. Lle toca ahora. Diego Moreno, Barreiro, pode ser, sí. Diego Moreno. Diego Moreno, correcto. Sí. Un 6. Bueno, vamos Non, a non ver tiño que algo que facer decir. moitos apuntes. Non, eu non, sei vos, eu non. Non, sin máis, non. É que non vou suspender a nadie, vamos, non vin a nadie que fixera tan mal como por merecer. Xa suspendeu, non te preocupes. Sí, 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 ya somos dos. Bueno, Brais Val, Gonzalo. vale, con Bryce me sale un 2. Me sale un 2. Me parece un jugador que es el perfil de jugador que un par de categorías por debajo probablemente sería un absoluto escándalo de jugador, pero creo que ya lo dije varias veces, está tan lejos del ritmo de primera ref que es que me desespera, o sea, me desespera. Es un chico que no es capaz de dar un pase hacia adelante porque nunca se ha dado la vuelta, es un chico que va un segundo tarde a todas las jugadas. Lo dicho, nada que reprochar a nivel actitud, no creo que sea un chico que trate de esconderse tampoco, ni mucho menos, simplemente creo que es que no le da y entonces, pues nada. De hecho, el otro día, perdón por hacer ahí un poco de spoiler y adelantarme, pero el otro día, cuando entra Guz al campo, expone aún más el hecho de que ese mediocampo no hay por dónde cogerlo, no hay por dónde cogerlo ahora mismo. É que, como non comentamos así moito partido, houve dos partidos, non? En Espiñedo hai un partido mentre está xogando Brais e hai outro partido cando está xogando a Buza. Nos 60 primeiros minutos, creo que apenas pasamos do medio campo, era o Pontevedra atacando todo o rato e cando a Buza entra ao campo, Arenteiro empeza a dominar o partido e vai a por o partido. Ata que, bueno, Tal cual. cousas de entrenador, non? Que empeza a reclamar vermellas e cousas así, corta o ritmo, pero bueno. Cousiñas. Tal cual. Tal cual. Bastida, Fitierres.
Pois é que eu non podo aprobar casi ninguén. Un 4. Creo que mellorou moito na súa faceta cando entra Aguza, pero claro, Aguza entra na segunda parte nos 70, por aí, debería entrar, máis ou menos. Claro, o resto, todo o que fixo anteriormente, xunto con Brais, pois creo que foi esconderse, non estar ben no medio campo, verse superado sobre todo por Yelko, nada. Un 4 e non un 5. Eu suspendo. Bueno, vamos con vamos con Richarte. Voulle dar un 5, non me pareceu o Richarte que vimos nas primeiras xornadas, un pouco máis fallón, non tiña ese desequilibrio, pero bueno, aí queda. Ámbar para Richarte. Non sei de que te ríes tanto, Carreiro. Un comentario que puxeron aí no directo, non sei, dunha incorporación. Non sei se sabedes algo. Lemos despois, que agora non podo... Sí. Sí, pois pégalle tú un vídeo. Julen Guerrero, a quen lle toca, Carreiro? Tócame a min, perdón, que estaba muteado. Un 6,5 puxen eu. Un 6,5. Xa digo, eu valoro moito a entrega. A min pareceme un rapaz aproveitable. Banco Julen John, o arenteiro de Julen John. Bueno, igual de Julen John non, pero igual o arenteiro de Julen máis pronto que tarde vémolo, verdad? Disti, non sei, eu escoitei algo, pero non sei. Eu ando pouco polos bares, non sei, non... Xa do director deportivo por eles. Continuamos. William de Camargo, bueno, Gonzalo. Aí va. Bueno, con William, a ver, no hago esto en tono de comedia, le doy un 0,5 por no darle un 0 y no tampoco pasarme aquí. Es un jugador totalmente intrascendente, con un talento fuera de toda duda. O sea, es un escándalo, evidentemente, verlo hacer controles orientados, determinados flashes de talento. Se ve que es un chico que evidentemente tiene todo para estar en fútbol profesional, para poder ser un auténtico crack de esto que tanto nos gusta, que es el fútbol. Pero no está capacitado físicamente para la práctica deportiva. Entonces, yo ya no sé si estoy emparanoiado, pero yo veo al chico cojeando cada vez que corre. No hace una transición defensiva ni de casualidad. Y el otro día, hablábamos antes del cambio de Aguza, pero es que igual es aún más importante el cambio de William de Camargo para al menos poder activar la puñetera presión. Porque era literal, cada vez que íbamos un poquito arriba, sobre todo Ochoa, que se desfondó. Ochoa, si en vez de 90 minutos el partido dura 200, el chaval en el 210 sigue corriendo. Pero es que cada puñetera vez desactivaban la presión saliendo por el lado de William, que estaba lejísimos de su marca. Lejísimos de su marca. Entonces, lo dicho, es un jugador que en un momento dado te levanta del asiento porque tiene ese flash, te hace una croqueta, te hace un tal, pero también te digo, todo lo que hace lo hace de medio campo para atrás o corriendo hacia atrás. O sea, un buen regate hacia adelante, una salida, una arrancada, tal, no sé qué, no se la veo ni de casualidad. Entonces, si no me dan ataque porque no le da el físico y no me dan defensa porque no le da el físico ni el humor para pelear, de hecho, decíamos antes, ¿no? Y decíamos que no era elegante, pero bueno, ya a la mierda con todo. Es un jugador que evidentemente no está para sumar y me parece negligente por parte de Arribas ponerlo al campo. Me parece negligente por parte de Farías haberlo fichado y bueno, no sé, es un poco la metáfora perfecta del partido de ayer. Bueno, pois pasamos con Martín Ochoa. Fiti. Ese meu. Pois creo que foi o MVP do partido. Vaciouse, fixo un partidazo, faltoulle o gol. Esa que comentaba ao principio do programa Carreiro, da que vai o Longueiro,
eu non creo que sexa tan fácil de se remeter. Ao final ten que sortear o defensa que hai ao porteiro, hai que mandar de vaselina, non queda outra. Ten a mala sorte de que lle pega no longue. Creo que merecía o gol polo partido Sí. que fixo. Para min, xa te digo, MVP do partido, pero con moita diferencia con respecto aos demais. Non lle dou máis puntuación porque lle faltou o gol, basicamente. Se non por elle un 9 un 10. Sí, sí, sí. Correcto. Bueno, pasamos logo co seguinte. Empezamos cos suplentes. Comezo eu, se non me equivoco, con Yacer. Vale, por aquí o teño. Bueno, creo que entrou nun punto de partido un pouco máis cómodo, no? Para a defensa, porque estaba o Arenteiro máis volcado digamos, no ataque, estaba indo polo partido. Realmente tampouco tuveron moitos problemas defensivamente o Arenteiro. Non sei, puxenlle un 5 por poñerlle algo, tampouco é que me destacase demasiado. Nin para ben, nin para mal. Sí, como viste vos. Que no, A min é que... Bueno, perdona, Gonzalo. Dalle. no, iba a decir que no entiendo el lujo que se concede a Rivas a sí mismo de prescindir de uno de los pocos jugadores que cada vez que está en el campo rinde por encima de la media del equipo. No soy capaz de entenderlo. Pois iba a tentar o mesmo, así que... Eu mesmo tamén, non digo nada máis. A mí parece un xogador. De feito, é unha xogada... Sí, dalle. Digo, hai unha xogada aí, non sei, no 80, por aí sería, na que rouba o balón, fai un autopase ao defensa, e a mala sorte que colle o balón Diego e chuta a portería. Era unha ocasión tan clara de Yace de que iba a quedarse só diante do porteiro. E xa sabemos todos que ten un defensa de gol. Non, xa se veu o ano pasado o Tarazona. Creo que, vamos, para min debería ser o lateral esquerdo titular. No último caso, pódese meter a Diego por diante. Xa sabemos todos que William non está para xogar de titular. Sí, que de feito foi o que fixo, non? O sea, entrou Yacer no descanso. Eu falaba de que xusto entrou, o sea, o Arenteiro se volcou arriba e quizáis foi ese movimento que provocou que o Arenteiro comezase a dominar o partido e volcase o xogo o ataque, non? Sube Diego, o sea, quita William de Camargo e mete pola banda Diego Moreno máis arriba e Yacer atrás. A mí gustoume moito o Arenteiro nesa segunda parte, pois non descartaría que no seguinte encontro arrancase de inicio así. A min gustoume a partir do minuto 70, máis ou menos, 65, 70, que cando máis ou menos deu entrar a Aguza, que se deu outro ritmo ao partido. Non, empezaron a aparecer espacios, o Pontevedra empezou a achicarse, a meter o cu atrás, e foi cando, bueno, empezou o show de Emil, que sorprendeume bastante para mal, non? Depois de todo o que se deu nesta casa, ese comportamento, sobre todo con Ferreiro, no que se estaba enzarzando con el, non sei, decepcionoume moito a visita do xogador. Non ten que tomar o colacao 6.000 para arrimarse a Ferreiro. Volvamos con Aguza. Aguza, Carreiro. Aguza puxenlle un 6,5, pero non por que lle podía haber dado máis nota, pero bueno, porque non tuvo tempo tampouco de demostrar moito máis. Eu insisto, o que dixen ao principio, para min ten que ser o xogador referencia no medio centro, que ten que ser a batuta do equipo. Bueno, pois seguinte, que ahora mismo se me escapa, espera que che meto 6,5. Continuamos para Fer Iglesias, debuta en Espiñedo, xogador do Carballiño, bueno, de Maside en concreto. Pues Fer, no puedo decir nada malo, sale, pelea, corre, pero tampoco puedo decir nada bueno, ni por tiempo, ni por impacto, entonces me sale darle un 4. No como un suspenso como tal a su actuación, porque no tal, pero bueno, fue bastante intrascendente, ¿no? en el partido. Lo dicho, otro chico, pues que en determinados contextos, pues probablemente pueda sumar algo, ¿no? Aunque sea por pura energía, por puras ganas, al menos en la presión que te dé algo, ¿no?
outro xogador fora de posto, basicamente. Metelo na banda dereita, non sei. Bueno, eso ya lo comentamos mucho, ¿no, Fiti? Me parece incomprensible y me dan igual las lesiones que nuestro director deportivo haga una plantilla de 27 jugadores y el entrenador cada semana tenga que tener a 3, 4, 5 tíos fuera de posición porque no da hecho un 11 de garantías, en tanto que la mitad de los jugadores están muy lejos, lo que hablamos siempre, ¿no? Del nivel que exige esta categoría. Entonces, bueno, pues lo dicho. No puntuamos a dirección deportiva, pero bueno, si pudiéramos, pues la nota sería parecida a la de William. No, restaría. Bueno, creo que me toca a mí, non? Con Ferreiro. Cierras con Don Ferreiro. Pois é que me doeme moitísimo darlle esta puntuación ao dios do fútbol do Orenteiro, pero creo que saltou o campo moi eléctrico, encarouse o sea, ese pico que tivo con Emil, parece que sacou do partido, forzou moitas veces a vermella, que non lle deron 4 e jódeme, porque Ferreiro é o mellor xogador que temos, pero vino moi eléctrico, moi, non sei, sabes, con tarxeta amarela, houve aí 2, 3 xogadas que non lle sacaron a roxa porque de milagro, o sea, porque houve unha patada nesta que recolle o pé e di, sabes, deito o rapaz darse conta de que ten unha tarxeta e recolle o pé, pero depois hai unha patada que lle mete a un defensa do Pontevedra que dice, vaise pa caseta porque xa ten unha, non sei, vino así moi eléctrico. Sí, quizás saliu querendo facer demasiado, non? Eu doulle un 12 pola tarrascada, por como cortou a contra. A min dame 12 ferreiros que teñan sangre nas venas, que non outros 12 que teñan leite. Eu quedome ca chispa dos Ferreiro. Entendo o que dices tú. Ferreiro ten unha idade, ten que ter outro temperamento, ten que ter a cabeza máis fría. Esa patada está verdade, determinadas decisións según que altura do partido, con a amarilla pois tens que ter un pouco máis de sentido común, un pouco máis de frialdade, e algo que che dan os anos, non? E a experiencia, pero bueno, xa digo, a min dame 12 ferreiros, que a chispa de Ferreiro, que a sangre de Ferreiro, eso es. Non acepto. É que foi o que comentamos na grada con Gonzalo, o sea, esa patada é a primeira vez que vemos un contraataque e se corta cunha patada, cun agarrón. Nos 8 partidos anteriores pasaba un contraataque e ninguén lle facía unha falta. E Ferreiro, bueno, fixo unha falta. Non podes cortar un contraataque en área propia, que é algo que vemos partido tras partido. As faltas hai que facelas onde hai que facelas. É de primeiro de fútbol, non esperar a que chegue en área propia. En fin, vamos a continuar, entonces. Ata pa eso é bo. Que nos está rifando Milito por línea interna. Mira que eres pesado. Sí, vamos logo con Jesús Arribas. Quen quere empezar? Jesús Arribas empezou, que non, penso que nunca dixen nada dil. A min quedaselle moi grande o xoguete. A Jesús Arribas puxaron un xoguete envenenado na mau, está no Orenteiro por X circunstancias que agora non vamos a comentar, que eu lle de rebote nas maus é como se me poñen a min ao frente do Orenteiro, que dereiseme moi grande. Non sei, non dudo da capacidade del que co tempo, que con experiencia, que con kilómetros, que pode ser un gran entrenador, non o discuto. Hoxe en día o Orenteiro quedaselle moi grande. O Orenteiro non tanto como equipo, senón a primeira federación. A primeira federación é unha liga moi exixente onde hai entrenadores que veñen de volta con moita máis experiencia, con moito máis poso, con moita máis andadura. A Jesús Arriba xe faixe moi grande, creo eu, moi grande. Firmo debajo, Carreiro, porque eso, es un chico del que yo todas las referencias personales que tengo de él son buenísimas. Hablan de que es una maravilla de chaval, que se preocupa mucho por los jugadores, que es muy cercano, pero yo también puedo ser majo, yo también puedo ser cercano con los jugadores y no por eso me ponen a entrenar a un equipo de primera red, ¿verdad? Sí, a ver, entonces, no momento creo que es un chico, lo dicho, al que le queda muy grande, como decías tú, el equipo y le queda muy grande la categoría. Y si eso lo sumas aún por encima con una dirección deportiva
que impone fichajes, que impone jugadores, que impone cambios, que te quita jugadores, pues mira, hablábamos, ¿no? Mezclamos ya un poco con Nova si queréis. Tiago, que nos consta que Arribas lo quería, se lo chimpó. A Marquitos, que ahora ficha por el Ávila, que también es divertida esa, ¿no? Pero que ficha por el Ávila y era un jugador que Arribas quería, se lo quitó. Y si le sumas todo eso, ¿no? A la actitud del propio director deportivo, allí en la banda, dando instrucciones a los jugadores, restando autoridad al cuerpo técnico, que de repente en la jornada 3 te ponen un segundo entrenador que viene a mandar más que tú y tal. Es como que entre que el chico no le da y que el contexto en el que está es terrorífico, pues tenemos todos los ingredientes para que salga mal. Y el problema, lo hablábamos el otro día en la grada, ¿no? Alguien decía, no recuerdo muy bien quién, joder, a ver si palmamos hoy duro y lo echan. Y yo decía, mira, no, porque nunca, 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 nunca es bueno palmar un partido y nunca, nunca, nunca es bueno que tengan que echar a alguien, porque aquí el año que viene o dentro de 2 o de lo que sea, Arribas no estará, Farías no estará, Felipe Moreno no estará, quien sea no estará, y los que seguiremos aquí seremos nosotros comiéndonos esa mierda que nos van a dejar. Entonces, ganar siempre y que salgan las cosillas bien, porque si no, Sí. esto pinta muy mal. Sí, eu insisto, a min a Rivas pareceme que lle deron un caramelo envenenado. O caramelo de entrenar un equipo en primeira ref que seguramente para calquera adestrador, sobre todo un chaval como é a Rivas, de primeiras ten que ser unha idea espectacular, na túa cabeza ten que sonar de lujo, pero bueno, no papel, pois imagino que será máis complicado. Eu non entro a valorar a Rivas persona, non teño gusto de conocelo, nin veño a valorar as persoas. Aquí veño a dar a miña opinión sobre o fútbol e é unha opinión que non vale moito. Bueno, pois eu pouco máis añadir do que dixeron os meus compañeiros, o que dixe xa a semana pasada. Arriba vai Teixao, vou repetir, o que decides vos, non, a categoría que era selle moi grande. Creo que os coñecementos que ten tácticos están faltos de moita lectura, de moito estudio. Falabas, Carreiro, de que non ten experiencia na categoría. Bueno, eu quero recordar que fai 2 anos, cando Javi ascendeu o equipo, non tiña experiencia, sabía o que facía. Entón, pola experiencia non se vou comprar. Ao final, se vales, vas valer para a categoría. Se non vales, tes que traballar para poder valer. Eu o que vexo é que Arribas non vale para a categoría, non ten os coñecementos para a categoría e non se está esforzando para mellorar as cousas. Entón, é o que decía Gonzalo, que falara con alguén na fun eu, o que dixera que o galla perdáramos e que se vaya xa. Porque vexo que está fundindo o equipo, é mellor cambiar as cousas a tempo que non cambialas en xaneiro e que o equipo xa non poda despertar, non? Comentando o que comentabas da dirección deportiva, totalmente de acordo, non? O que non pode facer un director deportivo é estar na grada, en frente da grada, naquel lateral, dándolle ordes aos xogadores. Pero bueno, esto xa sabíamos como iba a ser porque xa nos avisaron dentro da afición do Ávila, non? Todo isto, así a destacar do director deportivo, pareceume, pero de chulito, non? A actitude que ten, ao rematar o partido, xa cando nos íbamos do campo, apoiado na barandilla, mirando para nós cunha actitude prepotente, o sea, un director deportivo que non, en vez de ser cercano a xente do clube, o que fai é totalmente todo o contrario, non? O sea, esas miradas desafiantes, xa che digo, na porta de Espiñeiro pareceume un detalle bastante feo por parte do director deportivo. El Peterman de Hacendado. Bueno, pois eu, xa que deixei de falar esta panda de cenizos, voulle dar un voto de confianza. Eu non vou ser quen para opinar se ten capacidade ou non para entrar na primeira ref, porque eu non teño ni puta idea. Entonces, pois, o tempo dirá. Bueno, eso tampouco non.
o tempo dirá, pero centrándome un pouco no partido, penso que, mira, foi valiente con esa titularidade de Julen John. Eu estou de acordo con vos con que permitirse sacar a Llacer de suplente é moito permitirse, pero, bueno, tampouco sabemos os condicionantes, non? Non sei se está xa ao 100% ou, bueno, pero a mí o equipo gustoume, eu voulle dar un aprobado raspadiño, un 5 ou un 6, porque a min a segunda parte do Arenteiro gustoume, que o Pontevedra hai que recordar que é un dos equipos que estaba aí da mitad de tabla para arriba e que está competindo moi ben hasta ahora. Así que, bueno, non sei se queredes comentar algo máis ou pasamos directamente a... Bueno, temos aí a opción do comodín. Queredes corregir algunha nota? No. Tu aprobado Arribas. No, Pero, que, Eduardo, mira, comentaba por aquí Carrozas, ¿no? Que no estaba de acuerdo con la puntuación de Arribas. Porfa, ponme por qué. Porque, o sea, muy honestamente, yo estar coqueteando con el descenso es única y exclusivamente golazos de Mingo y, bueno, a ver, y chispacitos, pero no a vi en ver, ningún momento poucos puntos nada que lo que coteando co agarrarme. descenso, estamos a 4 puntos do playoff. O sea, estamos falando de que do descenso ao playoff hai 4 puntos de diferencia, tampouco... Non sei, Ya, hombre, sí, tampouco... vale. É algo exagerado, va. Bueno, pois... Gusta o optimismo de Tenemos 10 Darío. puntos. Claro, joder, ten que haber de todo, senón sería moi aburrido. Aburrido xa son os 90 minutos. Queredes que Bueno, meta logo, vou pinchar a eh, clasificación e ímonos a novas. Pois aí queda Arenteiro 15º, como contaba ahora mesmo Onco, como dicilo? Bueno, pois marcando o límite co descenso, 10 puntos, bueno, a verdade é que está igualado, non, igualadísimo, o sea, ganas un partido posta arriba e perdes un partido e que te podes ir a penúltimo prácticamente. Bueno, un pouco O que suele La pasar realidad- nesta categoría. o que suele pasar, o que nos teña Es que acostumbrados. llevamos 6 partidos sin ganar. Esa es la realidad. Y al final, pues le ganamos a Unionistas, que este año parece que les pinta la cosa muy fea. Y ganamos al Cacereño, recién ascendido. El resto de los partidos, pues dando por buenos empates o perdiendo. Entonces, bueno, no sé. Igual es que estoy yo muy cenizo, puede ser, ¿eh? Que tiendo a la sobrereacción, ya lo sabéis, no me escondo, pero me cuesta agarrarme a algo ahora mismo. Bueno, pois nada, con isto imos rapidamente a falar das novas. Boys, que non deba cabella. The boys, eu quero chuletón. The boys, que non deba cabella. The boys, eu quero chuletón. Boys, que non deba cabella. The boys, eu quero chuletón. The boys, que non deba cabella. Eu quero chuletón. Pois vamos logo con esa última parte do programa, vamos a falar desas novas, vou ir pinchando tamén os mensajes estes do chat que foron poñendo que tanto se río o Carreiro, que eu non tuve o placer de ver, pero agora vou empezar a coller a receta e a ir metendo aí pola pantalla, mentras Carreiro nos deleita con esos resultados das outras categorías.
comentar un pouco os resultados de onte o empate do femenino co Sardoma a 2 na Uceira e o Promesas que perdeu 2-4 co Rocas. O Promesas quedou oitavo con 12 puntos e o femenino noveno con 7 puntos. Teño aquí apuntado. O que me chamou a atención onte na Uceira, algo que se comentaba nos mentideiros da vila, a min chegoume vía WhatsApp, eu xa sabedes que non saía moito da casa, que houbera un cambio na dirección, bueno, no banco do Promesas, non? Que se falaba de que Adrián Padrón que deixaba a escola de fútbol, que deixaba a banqueta do Promesas, e onte chamoume a atención e estaba Choco na Uceira, que xa fora adestrador do Promesas. Ao final os rumores que me chegaron a min confirmáronse. O que pasa que seguimos non sei, na tesitura do mutismo, do ocultismo, de que non trascende nada, e ao final a xente fala, inventa entre verdades e mentiras que se van contando, e as bolas fanse máis grandes, pero é todo polo simple feito de non dar a cara, de non contar as cousas como son, non? Carreiro, tú que En estuviste fin. ayer por allí, Sí. ¿el Arenteiro Promesas tiene más jugadores o más puntos? Pois, espera que non che quero mentir. Había 4 rapaces no banco, pero polo que comentaban que eran xuvenís, vamos. Non sei realmente cantos son xogadores do B, porque sei que houbo desbandada, que Padrón non marchou solo, que os capitáns que marcharon e con eles marchou máis xente. Non sei cal foi o motivo real. Chéganme cousas dun lado ou do outro, o que queira vir aquí comentar o asunto de Nos lo primeira contarán. mão pode facelo. Eu non me vou meter nesas berenjenales nin nesas funduras, porque é un tema que a mí non me compete. Xa digo, son cousas que me chegan, pero que non vou poñer a cara por nadie nin partir malma, vamos. Pero sí, é certo que hai xogadores que estaban que non están, xogadores que tiñan peso no equipo e que por X circunstancias que o deixaron. Non sei realmente cales foron os motivos, as discrepancias co director da escola, ou non sei. Xa digo, o que queira vir contala, a súa versión, aquí estamos abertos a escoitar versións e comentar o asunto como haxa que facelo, non? Nos lo contarán en la asamblea, supongo. Sí, na asamblea, ahora que o comentas que é algo que tiña ganas de falar deste asunto. A ver se nos contan, nos contan dunha vez por todas quen manda neste Arenteiro. Quen manda neste Ya, Arenteiro? pero a asamblea esa durará polo menos un fin de semana con todo o que teño que contar. Sí, bueno, pero como che van contar o que lles dé a gana, ou directamente non che van contar nada, non? Porque estamos a esperas de outra asamblea, porque a primeira era para votar a aceptación do inicio dos trámites a conversión a SAD, máis aceptación de capital alleo, que se convertiría en accións na futura SAD, non? Habería outra votación definitiva, que non sei se habrá, se non habrá, pero é necesaria a votación, porque é evidente que as decisións non se están tomando no Carballiño. Aquí hai un señor director deportivo que está relacionado con Felipe Moreno, hai un titular de prensa do medio La Verdad, non estou inventando, eu invento moitas cousas, isto non, do 15 de xullo, teño aquí apuntado, do 15 de xullo do 25, titular de La Verdad: Joan Farías llega al Arenteiro de la mano de su padrino Moreno. Felipe Moreno, vamos poñer en contexto a xente que non o saiba, é o presidente do Murcia. Que relación ten o Arenteiro con Murcia? Felipe Moreno é quen está poñendo os cartos no Carballiño. Falábase de Pedro Arribas, que o pai de Jesús, de Alejandro, do Majadahonda. Que pinta aquí Jesús Arribas? Que pinta Farías? Quen nos puxo aquí? Quen toma as decisións? Non sei. A día de hoxe, o Arenteiro sigue sendo un clube dos socios ou é un títere de xente totalmente allá a Carballiño? Con que intereses? Con que fin? Vais nos contar algunha verdade? Non sei, a min é algo que me incomoda e que me molesta. É que a xente na rúa que o traslada. Evidentemente non todo o Carballiño vai estar aquí comentando no podcast, pero son cousas que a xente que traslada. Oye, tú sabes algo desto, sabes algo do outro? Non sei absolutamente nada. O que pasa que é tan sencillo, xe temos a información na man. Ti relacionas un nome con outro e van salindo cousas. Non hai máis. A min pareceme que a xente que está na actual directiva que figura son títeres. As decisións están se tomando de xente totalmente allá a Carballiño e de fora do Carballiño. E co Arenteiro lle importa unha merda, que a min é o que máis me molesta. Que cando esta xente recolla a cable, que vai quedar un solar. Un solar que non vai haber quen bote mao dil. Un solar ao que chegamos, vamos xa a ir tempo atrás, non?
cando a última asamblea daquil ano 2023, primeira ref. Fai 2 anos, sí. Sí, que había un superávit de 5.000 euros. De 5.000, exacto. Vale, moi ben. Porque se pagaron moitas primas, moitos viaxes, correcto, perfecto, superávit, brillante. Unha xestión brillante, non se pode poñer un pero, se hai un superávit dun euro, para min é unha xestión brillante. Vale, perfecto. O seguinte ano trascende á prensa que hai unha pequena débeda de 10, 12, 15, non sei, non recordo a cifra exacta, non topei o recorte de prensa. En febreiro do ano 25 convócasenos a unha asamblea no auditorio e píntasenos a hecatombe. Naquel momento o auditorio, non sei, parecía a guerra de Siria. Non había volta. O único recurso que había era entregar as armas e regalar o clube porque a deuda era totalmente insalvable. Cando o socio non botou esas contas alguén as aceptou ou alguén as deu por boas e non fomos os socios. O socio o que se nos vendeu nesa asamblea era que ou asumíamos a débeda a escote ou o clube desaparecía. Claro, o socio non botou as contas, pero ten que asumir a débeda. Señores, aquí hai que dar a cara e contar as cousas como son. Non tirar balóns fora, joder. É que non somos parvos, que facímolo moitas veces, pero parvos de todo non somos. Isto non... O que entra a pelota, que saia a pelota, que saian os resultados, que non saian, a min realmente no fondo é indiferente. É totalmente indiferente. Caime moi pesado xa este Arenteiro e dame moita pena. Moita pena, porque non están pisando o escudo continuamente, están maltratando o socio. É mostra evidente o que comentaba ao inicio do podcast, non? Chegas o domingo a Espiñedo, un derbi autonómico, onde a vila debería estar volcada, onde topaste en Espiñedo, sínteste como visitante, porque a xente non acude a Espiñedo. Porque o único que se fixo foi esquilmar o socio, maltratar o socio, pediuse por activa e por pasiva que recapacitaran, que volveran a implantar os abonos familiares, que lle deran unha volta ao tema das entradas. Aquí o único que se dan é balonazos cara adiante non sei, fíjate, solucións, nin chaman a xente, en fin, o que conseguiron, comentaba cun bo amigo de Pontevedra que estaba onte vendo o partido comigo, hai poucos equipos que tiveran tan bons resultados tanto tempo como o Clube Deportivo Arenteiro, ascenso a segunda ref, o partido histórico en Compostela, o de Portonovo, cando gañamos a Copa Federación en Alcira, eliminatoria co Almería, eliminatoria co Valencia, era o momento de sementar o sentimento de pertenza. E aquí o único que se fixo foi pisalo. É que demos pasos cara atrás. Fomos o único 4 pesetas. que fomos subindo a nivel deportivo e o crecemento da masa social foi inversamente proporcional. É que é absurdo, non se comprende, vamos. Non se comprende, pero porque esta xente tomou decisións totalmente en contra dos intereses do clube. E xe vese reflexado en Espiñedo. As entradas son penosas. Non... E a masa social é que xa non se din os socios que hai porque é unha vergonza, joder. Non sei, para min son moitas cousas, esplayaríame, seguiría... o meu non deixa de ser verborrea barata, vamos, aquí as explicacións que nos ten que dar non son eu. E que nos ten que dar non nos vai dar. Ou as que vai dar, ou as que van dar serán para taparse eles ou para seguir tirando balóns fora, vamos. Pareceme, é que me costa creer que van decir ningunha verdade, porque estes últimos anos escoitei poucas. Non sei a opinión que tendes vós, non... Eu levo aquí xa un rato dando a turra e non estou nin prestando atención ao chat, nin prestando vos atención a vos, é como un monólogo. No, tío, nada, o sea, es que muy poquito que añadir. Al final, pues es eso. O sea, al final, el otro día, yo no sé si tú estabas en ese momento, que estábamos con unos colegas de Pontevedra y comentaban, ¿no? Una afición más que viene a Espiñedo a quejarse de lo de los 20 euros y tal, y no sé qué. Y le contábamos lo que costaban nuestros abonos y se les pasó el enfado. ¿Sabes? Porque lo decía Corredoira, ¿no? Decía, no, si es que aquí no es que se esquilme al visitante, es que se esquilma a todo Dios
empezando en primer lugar por los propios socios. Y por eso los socios solo quedamos los poquitos que a pesar de todo, pues queremos ir cada 15 días a disfrutar de Espiñedo. Pero realmente otra gente más joven, gente que esté más apurada económicamente, que está la cosa complicada, pues nada, pues tenemos lo que tenemos, que somos visitantes contra cada equipo contra el que jugamos, cuyo desplazamiento sea en menos de 2 horas. É que temos entradas de preferente porque estamos os mesmos socios que en preferente. Por iso digo, é que foi unha oportunidade totalmente desaproveitada. Nos mellores anos da historia do Clube Deportivo Arenteiro, a masa social tiña que crecer, tiñas que ilusionar a vila, tiñas que traer a xente ao campo. A medida estrela deste ano foi subir ao bono 50 € para reservar un asiento. Joder, e despois vimos no mes de marzo, no mes de abril, regalando entradas polos colexios porque non vai nin a Espiñedo, joder. É que me cabreo, porque que cabrear, macho. O que non pode ser é que a mí me cobres 200 € por un abono e despois que regales entradas en maio porque tes o campo vacío. Hai que ser un pouco coherentes. O señor presidente dixo nunha asamblea que este fútbol que había que pagalo. Cos abonos de empresas que había que suprimilos. Que aquí a empresa unha parte era publicidade e outros abonos. Caralludo, pareceme perfecto. Os abonos familiares tamén había que suprimilos, porque había rapaces con 20 anos que iban cos carneros dos pais. Caralludo, pareceme perfecto, suprime. Moi ben, e en maio regala entradas porque tes o campo vacío, pero estamos tontos ou que? Joder, é que este é un sinsentido, coño. E viuse que a cousa non funcionou, este ano volvemos caer no mesmo erro, e ano pasado no mesmo. Ti ves que as familias non van a Espiñedo, por que unha familia non vai a Espiñedo? Porque se tes que gastar 600 € en facer ter socios, catro persoas do mesmo núcleo familiar, directamente non vas. Directamente cos servizos que presta Espiñedo. Que levamos 5 anos en fútbol semiprofesional e temos que ir a baños de obra, coño, que non fixeron un maldito baño, joder. Pero vamos a ver, a que estamos? Cal é o rédito que vai sacar Clube Deportivo Arenteiro da andaina no fútbol semiprofesional? Unha deuda insalvable e 4 baños de obra. Hostia, que estamos de coña, joder. Eu, para min, é que me parece surrealista. Surrealista o asunto todo. Falaría largo e tendido e seguiríame cagando en todo e seguramente non arregle nada. Pero, bueno, que é algo que traslada moita xente que vai a Espiñedo ou que ia, ou que che traslada pola rúa. Vamos, que non é sentimento xeralizado. Insisto, a vista está que as entradas de Espiñedo son cada vez peores e a deixadez é tremenda por parte da vila. Maltratas ao socio, maltratas aos patrocinadores. Non sei. En fin, para min é algo que lle vexo difícil de revertir, vamos. A xente ahora non a... É que non engañas a nadie, non sei. Pareceme moi complicado de revertir. Xa para pechar, quería facer alusión a uns vídeos e unhas fotos de autoridades da Xunta de Galicia, o alcalde do Carballiño que foron ver o derbi o domingo Espiñedo. Bueno, supoño que tamén os invitarían a ir ao baño ali, por chamarlle baño a eses casetos de plástico, vamos, os míticos baños de obra de toda a vida. Non sei se es caería pois a cara de vergonza, sobre todo hai que decirlo así, o sea, o alcalde subiu un vídeo e saliu en toda a prensa fai, non sei, 2 anos, evidentemente en unha época moi marcada electoralmente, prometendo un estadio de 4.000 personas, bueno, non sei, un presupuesto de, non sei se eran 4 millóns de euros, bueno, 10 millóns de euros eran. Eu teño un par de farolas rotas diante da casa que deben levar 10 anos. Eu prefiro que me poñan as farolas e deixen de mamotretos, porque ao final van lapidar diñeiro público en... Exactamente, sí, 2 anos despois, nada. 2 anos despois, pois ven a Espiñedo e non sei se lle quería cara de vergonza ou que, porque as condicións é que son tercermundistas, o sea, os de Pontevedra queixáronse moitísimo polo tema das entradas, de como estaban as condicións, tal, non sei. Vi en varios tweets que poñan algo que estaba moi acertado, non? Dios queira que non pasara nada, porque se aí pasa algo, alguén lle pasa algo, é algo que vimos dicindo moito nós, aí as medidas de seguridade son, bueno, as mínimas. O sea, respiramos porque che ven o aire de arriba, como é quen di. Teñen toda a razón, e as queixas son totalmente fundadas, os precios son insultantes, e os servicios do campo aínda máis, é que as queixas son totalmente fundadas. A min o que me molesta da xente que ven cada 15 días a queixarse a Espiñedo, vamos a ver, señores, estamos no ano 2025, hai resumos todas as semanas, hai opinións en Twitter todas as semanas, en Instagram, en Facebook, onde ti queiras.
Tú sabes que Espiñedo é unha pocilga. O que che vai ofrecer Espiñedo é unha experiencia da casa do terror. É o que vas topar en Espiñedo. A mí non veñas cada 15 días queixarte Espiñedo do precio da entrada e do mal que está Espiñedo, porque é un tema xa masticado, trillado, vomitado e volto a masticar outra vez. É que dentro de 15 días cos de Ferrol vai nos pasar o mesmo, que Espiñedo é unha merda e que a entrada é moi cara. Vale, perfecto. Pero entonces é que ves a Espiñedo. Subiches hai 15 días cos de Pontevedra. É que me parece absurdo. Eu non quero insultar a ninguén, pero é que me parece, bueno, en fin, totalmente absurdo, vamos, non sei, tío. É que ves a Espiñedo, os de Pontevedra viñeron a Espiñedo, están a 1 hora de Carballiño, non foron a un campo a Senegal, saben de sobra como está Espiñedo. Non sei, é que esas queixas por Twitter, pareceme perfecto que fai 40 anos pois chegabas e non sabías o que topabas, hoxe non. Hoxe sabes de sobra o que hai, tío, que te queixes de Espiñedo unha vez que estás aquí, que esperas topar? Non sei, é que non... En fin, pero xa digo, ao final é un pouco todo as institucións políticas, directivas e demais, o que comentaba eu, non? O que vamos a despois desta experiencia no fútbol semiprofesional, que debía ser unha experiencia para recordar, sobre todo para mellorar en infraestructuras, para aumentar en masa social, para coidar a escola de fútbol, unha escola de fútbol desolada, descabezada, o primeiro equipo arruinado, as infraestructuras, en lugar de mellorar, empeoraron. Que sacou o Clube Deportivo Arenteiro desto? A experiencia? Bueno, pues moi ben, Un videomarcador. Un videomarcador que funcionou 2 días. Non sei, para min non, a peaxe foi moi cara para chegar aquí. A peaxe foi moi cara e ímola pagar moitos anos e non sei se mereceu a pena. Xa para ahora poñéndome sentimentalista non sei se mereceu a pena todo isto. Dá para debate, dá para debate. Bueno, pois seguiremos falando que de aquí á asamblea ainda hai tempo, seguiremos falando desto. Veña, porra po próximo partido. No Avilés, alá. Sí, perdón, que non dixo, exactamente. Mala hora, porque podía ser un bo desplazamento. Sí, pero é Halloween. Eu 2-0. Como é que dixeste? 2-0, 1-1? 2-1. Carreiro, 2-1. Do- E Darius Garland. Veña, que tires optimista. Sí, Aí hai que ir está. por ese cerunismo. Que a marca? Confío. Julen John. Ochoa, di aí. Marca William. Ojalá Marco Ochoa, que o señores. merece e o necesita. É o Veña, Marcho que por teño nada, unha medida pechamos o chiringo. aquí. Nada. Onde nos vemos, como sempre, a semana que ven. Fitierrez. Na cantina. Gracias. Veña. Chao.